Buen día de nuevo. Asumo 100% las palabras que acaba de plantear desde aquí a vocera del Grupo Mixto, porque desde luego la gravedad de esta situación implica cara a dónde se dirigen las políticas del Partido Popular. ¿Por qué se da esta situación en Linorsa? Porque el Partido Popular aplica o apartheid social. ¿Por qué las trabajadoras de Linorsa llevan 4 meses trabajando sin cobrar, tendo que ir todos los días a su puesto de trabajo sabiendo que no van a cobrar a final de mes? Simplemente porque son mujeres, porque son trabajadoras y porque son limpadoras. Precisamente ese tipo de clase social que el Partido Popular no defiende. Si fuesen banqueros, si fuesen presidentes de multinacionales, estarían rescatándolas. Pero a estas familias, centros de familias en Galicia que llevan 4 meses sin cobrar un peso, ustedes no las quisieron rescatar. No las quisieron ayudar, pero tampoco las quisieron escoitar. Porque no es de recibo o que falla apenas 15 días, dijo el señor Conde, en esta Cámara, cuando se traía esta situación al Pleno también a través de una pregunta del Bloque Nacionalista Galego. Decía que era demagogia, que era populismo y que era oportunista traer esta situación de las trabajadoras de Linorsa a este Pleno. ¿Y luego dónde se vaya a traer el problema de 600 familias de este país que no cobran de una empresa que cobra dinero de todos y de todas? ¿Dónde se vaya a debatir si no en el Pleno del Parlamento? O Partido Popular non quere que no Parlamento se fale destas cousas. Non quere que se fale de como pola porta de atrás diñeiro de todos vai a empresas que son auténticos piratas no social e tamén no laboral. E nos denunciamos como é posible que teñan tardado cando menos 4 anos en tomar decisións. Porque levan 4 anos coñecendo irregularidades desta empresa. Existen actas de inspección de traballo onde hai actas de gravidade como vulneración dos dereitos de folga dos traballadores, vulneración do dereito a decidir un salario e vulneración da liberdade sindical, se non lle parece suficientemente grave para actuar cando esperaban actuar. Solamente actúan cando lles estallan as narices. Solamente toman conciencia cando son capaces de entender que hai 600 familias que están dicindo que teñen unha responsabilidade. Porque non teñen empatía, porque non entenden o que é esta situación, porque ningún de vostedes saben o que é ir a traballar a limpeza dun edificio público todos os días por un salario de 900 euros brutos e ter xornada completa, pero que todas estas mulleres non teñen xornada completa. A maioría de elas son fijas discontinuas con apenas 4 horas diarias que non chegan nin os 400 euros o mes. Van a traballar todos os días para cobrar menos do salario mínimo e, ainda por encima, levan 4 meses indo a traballar sin cobrar. E vostedes veñen aquí e o señor Conde dice que eso non se debate no Parlamento. Exixo a dimisión inmediata da súa responsabilidade como responsable de traballo desta Consellería e deste Goberno. Porque unha persoa que non entende que hai que defender a traballadores que levan 4 meses traballando sin cobrar é unha persoa indigna de ter esa responsabilidade. E perdónenme a belixerancia, pero cando falamos de dereitos laborais hai que falar con contundencia. E os máximos responsables desta situación son vostedes, porque utilizan estas empresas para 2 cousas. Primeiro, en moitos casos para entregarlas a amigos que financian o Partido Popular. E en segundo lugar, como porta de atrás de clientelismo político para colocar a aqueles que non poden colocar na administración pública. Esa é a realidade do Partido Popular que temos que denunciar. E entonces nos exiximos unha cuestión, que rescindan todos os contratos con esta empresa, que obliguen a que se paguen os salarios adeudados, pero tamén lle exiximos que, de unha vez por todas, cambien as leis que afogan a estas traballadoras. Porque, miren, eu xa levo moitos anos nesto, e fai casi 15 anos tuven que discutir co señor Carlos Mantilla, oponente da lei concursal do Partido Popular, que decía que esta lei era boa para os traballadores. E esta lei significa que a día de hoxe estas traballadoras non podan cobrar porque impide unha lei do Partido Popular. Unha lei que dice que cando hai un concurso de acreedores se cobra por estricto orden de vencemento das débedas. Da igual que sexas un traballador ou que sexas unha multinacional. Unha lei que fai que as débedas salariales antes da declaración do concurso pasen a chamarse créditos contra la masa. Sabes que é un crédito contra la masa? É un crédito que está aí e quizá veremos se se cobra. E que casi nunca se cobra. Polo tanto, estamos ante un fraude de dúas direccións. Primeiro, empresas que se financian con cartos públicos, que se declaran en concursos de acreedores, que non pagan os salarios e que ao final eses salarios son pagadas polo Fogasa. Por certo, un Fogasa que é financiado co que se lle resta aos traballadores todos os meses nas súas nóminas. Polo tanto, é a estafa perfecta.
Unha lei concursal feita para salvar a empresas piratas, pero para condenar os nosos traballadores e as nosas traballadoras. E iso que está pasando hoxe. E por eso vostedes dicen na súa emenda que lle dirixamos a Administración Concursal para que pague. Pero vostedes saben que a Administración Concursal é unha persoa que está restringida por unha lei concursal feita a medida das empresas e contra a clase obreira e contra os traballadores. Pero tamén saben vostedes que fixeron todo o posible para que esa reforma laboral impida a defensa destes traballadores. Porque calquera destes traballadores pode ir ao seu xulgado e dicir eu quero que se me pague. Pero sabe o que dice a norma cando vai a reclamar salarios impagados? Va, o único que podes facer é asumir o teu despedimento. Esa é a opción. Se non me pagan, me podo ir da empresa. Claro, son despedido, pero me quedo sin posto de traballo. Esas son as decisións que tomaron gobernos que estuveron atacando a clase obrera durante decenios neste país e no conxunto do Estado. Esa reforma laboral que ademais está dicindo que cando sean despedidas van a ser despedidas con menos recursos, con menos salarios e con menos indemnización. Por tanto, o primeiro que hai que facer é eliminar esas dúas normas lesivas para a clase obreira e o segundo, eliminar os gobernos que defenden as empresas e non os traballadores. A nosa proposta é moi clara. Como se pode entender que servicios públicos básicos, como pode ser a limpeza dos colexios, a limpeza dos hospitais, dos centros de día, dos xeriátricos, estean en mans de empresas que non pagan a súa xente? Que me dice vostede dunha empresa que non é capaz de pagar os seus traballadores e que vai a facer, por exemplo, cos produtos utilizados para limpar, por exemplo, non sei, unha sala de curas dun ambulatorio ou un centro onde estudan todos os días nenos e nenas, e despois nos queixamos das cousas que pasan. Cando son capaces de non gastar en salarios, que non estarán facendo outro tipo de cuestións? E vostedes mirando para outro lado, de perfil, de perfil. Por lo tanto, nos, unha vez máis, temos que traer este pleno os debates de verdade, os debates que lles dan a vostedes unha bofetada coa realidade, con esa recuperación que din que é vostedes. Cal é a recuperación das traballadoras de Linorsa? Cal é a recuperación? Que levan 4 meses sin poder atender as súas familias. Quén lles vai atender os prexuizos causados pola indecencia do Partido Popular que non as defende? Eses prexuizos dunha familia que cobra 400 euros o mes e está 4 meses sin cobrar nada. Porque moitas delas xa foron visitadas polos seus bancos onde teñen as súas hipotecas dicindolle a ver que pasa porque non estades pagando a hipoteca, e moitas delas están a día de hoxe a tratamento porque son incapaces de soster esta situación de traballar sin cobrar. E eses prexuizos, quen os vai a cubrir? Nadie, absolutamente nadie. Ni siquiera van a cubrir a totalidade da débeda salarial. Por lo tanto, vostedes hoxe teñen primeiro que enmendar o conselleiro. Porque ese conselleiro que indignamente dixo aquí fai 15 días que non se podía facer nada, hoxe vai ter que asumir que o seu grupo presentase unha enmenda que no fundamental prácticamente dice o mismo que decimos dende o Grupo Mixto ou dende AGE. Se non se podía facer fai 15 días, por que se pode facer hoxe? Estamos ante un conselleiro indigno da súa responsabilidade, porque non coñece a normativa laboral, pero podría non coñecela, pero molestarse en intentalo, pero ni siquiera se molesta, porque lle dá igual o que lle pase a clase obreira deste país. Porque xa hai un novo modelo de clase obrera neste país. Os traballadores zombis, traballadores como os de Linorsa, que van a traballar sin cobrar. Que vamos a facer con esas empresas? Eu lle suxiro que se tomen en serio estas cuestións, porque senón, mañán, os que deberían de estar traballando sin cobrar son vostedes e non as traballadoras de Linorsa. Mais nada e moitas gracias. Gracias, señor Fajardo.